O Pleno de Ribeira aprobou por unanimidade o proxecto de rehabilitación de deficiencias do aparcadoiro do Centenario, cun orzamento próximo aos 900.000 euros. Unha serie de desperfectos que tiña que ter asumida a concesionaria desta instalación, tales como vandalismo, que ascende a contía total a 93.000 euros en reparacións, faltas de mantemento, como, por exemplo, a sustitución dese grupo electróxeno que debería dar electricidade a esa instalación en caso de que se fose eventualmente a luz, ou os detectores de fume, entre outras cousas, por valor de 49.000 euros. Humidades e filtracións, que é unha das partidas máis importantes que ten agora mesmo a deficiencia máis grave, o aparcadoiro Centenario, que ascende a 323.000 euros, ou, por exemplo, arreglos dos sistemas que están fora de servizo e que deberían terlle reparado, que ascende a 102.000 euros. Como ben digo, unha serie de cuestións que son patoloxías, deficiencias e faltas de mantemento que ascenden a 892.000 euros que deberíamos de traerlle da liquidación final que a empresa poida ter dereito por municipalizar esta infraestructura. O acordo supón un avance máis para proceder ao rescate definitivo da instalación co fin de que poida prestar un servizo axeitado durante as 24 horas e a prezos asequibles. Durante a sesión plenaria procedeuse tamén a aprobar o nomeamento dos representantes do Consello Escolar Municipal, así como a ordenanza reguladora do servizo de taxis. Saiu adiante, ademais, unha proposta do Partido Popular sobre a implantación da figura de reserva de contratos para entidades de economía social.